E na ventana son dama, e no balcón son señora, e na mesa son criada, e no campo labradora. Os labradores pola mañá o primer suco yo le e paso a dama, ramo de flores, e min gustan millolé os labradores. 52 anos que levo deitándome con dolores e levantándome con dolores. E que vai poñer? E a ver se si. Non sei se durará moito, se durará moita cousa, se durará pouco. Xogamos. Podemos contarnos historias. A min Concha contoume unha historia moi bonita de cando ela era pequena. Quen é Concha? A boa da profe Laura. Sabedes? Contoume como era a escola fai unhos anos. Ai, sí, era o que che contou. Aquel gato era un artista, traballaba na ribeira, agora é un... Cando Concha e máis eu empezamos na escola, as cousas eranche moi distintas agora. Eu, tiña 6 aniños, non iba nin a infantil, non había nin infantil, nin estaba na escola de Barbadás. Habíamos, eran nenos e nenas, separados. Pero nas nenas éramos lo menos 30 nenas. Entonces eran desde os 6 anos aos 14 anos. Empezaban en 6 anos, claro. Eu iba co libriño das rayas, iba ca miña pizarriña, co meu pizarrín, e outra cousa, que aquí neste buratiño levábamos un trapiño. Entón, para borrar o que escribíamos na pizarra, escupíamos, e co trapiño limpábamos. Claro, como íbamos limpar? Pero claro, eu víame moi perdida, porque éramos 30 nenas, a maestra era sola ela, víame así moi perdida. Como aprendíamos a ler? Que eu, a verdad, casi salín da escola aos 6 anos casi sin ler. Porque as nenas maiores, as que xa tiñan 12 anos, 13 anos, a profe, a maestra, puñénos con nós. Entonces, elas preguntábanos a lección, e despois chegaba a casa, e a miña nai puñese comigo, pero tamén a pobre tampouco non tiña así moito tempo de puñerse comigo para ler. Entonces puñéseme comigo. De vez en cuando eu acórdome nunha ocasión que aquela maestra non estaba. O sea, e veunos outra maestra, que incluso era de ali do pobo. Daquela ainda debía de estar estudiando. E eu non sabía a lección. Olles, diume ca pizarra na cabeza. Salíamos á hora do recreo, xogábamos ali naquil campo sí que era moi... estábase moi ben. Pero, que pasa? Tamén non había baños. Eso tamén me pasou cando empecéi despois. Non había baños, entonces tantos nenos. A profe, non sei, se tiña eso. Pero nós íbamos e pedíamos, salíamos por ali polo campo, adiante, a facer as nosas necesidades. Pois outro que coñezo eu é Alfonso. Ah, sí, é o avó de Samuel, Manuel e Breogán dos nosos compañeros do cole. Sabedes, eles dixéronme que o seu avó lles conta moitas historias de cando era pequeno. Sí, eu tamén escoitei que coa nosa idade xa traballaba. Chamo Alfonso Rodríguez Cervella. Desde os 8 anos que non teño por negar que anduven servindo onde os amos. En moitos pueblos e moitas casas. Casi en todas levei fame, non só na miña casa onde me criei, que era unha casa pobre, pero
Na dos amos tamén levei fame. Só tomo un amo bon. Eses foron como pais, ou mellor. O meu irmão era pastor en Pañeirós, máis novo que eu, e pois xa eu acabei un ano. Fun pastor en máis sitios. E hasta ahora, como digo, só tomo un amo bon, eses foron mellor que os pais. Eso sí, en pena patada. Claro, había moitos nenos aquí. Pero despois fixeron a escola aí nese da Teixeira, nese pueblo. Entón íbamos aí, era a escola nova, había moitos nenos, moitos, todos xuntos, claro, non é como agora. Os máis pequeniños iban para un lado, sentados nunha mesa larga, todos xuntos. Pero os outros xa tiñan a mesiña para por o libro e deso. Salíamos a recreo, pois xogábamos tamén a eso de saltar, que non sei como lhe chamaban. Pasamesía ou non sei como era. E a cordiña, que esa tamén. E bueno, viñamos e despois xogábamos. Todos os nenos salían á calle, fora ao campo e xogábamos. Cando está o tempo bon, claro. Escondíámonos e todo. Porque os deberes non nos daban para casa. Bueno, cando era pequena había muchísima xente, porque estaba o pueblo completo. Pero claro, despois xa empezaron a marchar, xa hai anos que xa non hai xente nin nada. Porque a xente marchou toda, e con meus papás xa morreron, e é moi triste. Non hai con quen falar, nada. Eu agora hai que soliña, non vexo a naide, máis que bichos dela. E claro, tirei que me marchar de aquí. E se xogamos co balón? Perfecto. E antes, as nenas xogarían ao balón como a nós? Non sei. Desde os 5 anos, eu convertínme a mamá, porque aos 5 anos naceu un meu irmão e xa o criei eu. A miña mamá, como entonces eran aquelas miserias, aquelas vidas tan malas, pois ela tiña que dedicarse ao campo. Entonces, ela deixábamo preparado e eu xa quedaba cuidando do meu irmão. Entonces eu, pois, nin tuve prácticamente escuela, nin pude xogar cos outros nenos para nada, nin, a ver, tantas cousas que perdín de faguer. Pero, bueno, cuidei o meu irmão e eu contenta. Entonces, despois dixe, viñeron outros 2 e criei os 3. Detrás dun outro, antes era un, despois eran 2 e despois eran 3. E seguimos cuidando sempre eu. E, bueno, pois eu non tuve xoguetes, non tiña nada. Eu faguía muñecas porque me gustaban moito e faguía muñecas de trapo, porque de outras non tiña. Faguía as eu á miña maneira. Despois dediqueime, detrás dos meus irmãos, aos fillos. Detrás viñeron os netos, maravillosos. As tardes paso-as con eles máis feliz que a naide, porque agora é cando podo desfrutar deles. Nin poden desfrutar dos fillos, nin dos netos, porque había que traballar e iso. Pero agora vistes, pois son dos que desfruto. Agora, gracias a Dios, a vida cambioume moito, porque teño uns fillos que me adoran e que me cuidan en todo. Desfruto do gimnasio, a vida cambioume co de arriba para baixo. Teño unha paga pequena, pero vivo dela ben, dentro do que iso. Entonces, bueno, pois tamén vou ao balneario 2 veces no ano, recetado por os médicos, porque teño moitos problemas. Bueno, pois vou pasando a vida así. O sea que, dentro do que pasei antes, agora son moi rica. Son feliz. Cuidado, que nesta escoba dicía o avó que se escondían os descapados. Unha guerra entre 2 países é unha cousa moi mala.
Ahora, unha guerra no mesmo país, iso é horroroso, unha guerra civil en donde se pelexan primos, irmãos, porque colleron os que estaban cumplindo o servicio militar nun sitio, ou que eran nun sitio que estaba tomado pola izquierda ou a dereita, tuveron que ir á izquierda ou a dereita sin ter nin noción de, ou se aunque foran de sentido contrario, se foran de izquierdas tiñan que ir a un sitio de dereitas ou viceversa. Entonces, que ocurriu? Pois, pelexarse, por exemplo, me recordo dunha señora Francisca que estaba en Sestao que me dixo: eu a pena máis grande que tuve na guerra é que un fillo matase ao outro, porque podía ser, porque estaban na guerra, claro, aquelo non, gracias a Dios, non ocurriu. Os maquis eran personas que tiñan que haber ido á guerra porque estaban na edad de ir, para ir antes de ir á guerra, pois escondéronse, e que era fácil esconderse porque, como dixen antes, non había nin carreteras, nin teléfono, nin luz, nin ninguna cousa, e quedaron escondidos nalgúna casa e non foron, de que vivían de atracar. Eses eran os maquis. Vou vos contar o relato que teño por o meu abuelo, como fixeron, como empezaron. O meu abuelo, Mario, viviron nun nicho no cementerio. Entonces o meu abuelo foi cando colleron, cazárono, bueno, colleron en Paradela, e marchou levaron preso para Santoña, Santander. Pero eu creo que botou ali sobre uns 10 anos, unha cousa así, 10 ou 11 anos. Isto é onde vivían eles. Isto é a cociña. E aquí onde facían de comer, e aquelo é onde dormían. Mirade que bici máis bella ten este neno. É do meu avó. Si, o avó dele non ten unha parecida, imos vela. Eu chámame Jaime Dieguez Martínez. Nacín en Raval, Chandrixa de Queixa. E con 17 anos marcheime para Venezuela. Marcheime para Venezuela porque non quería fara a mili, e pagueina. Entón fomos para Venezuela e tiña ali un primo e díxome que montase unha bicicleta de afilador. E que levase que ali había quen se ganaba moi ben a vida afilando. Eu nunca vira a afilar, vira, pero nunca afilara. E montei a bicicleta e leveina, e fomos para lá, e cheguei ali, e cando cheguei ali ximo o primo, xa te tiña buscado un traballo nunha fábrica de auga. E, bueno, entón, porque a bicicleta había que matriculala, e digo, pois, vou trabalhar á fábrica de auga para que quero matricular a bicicleta. E levaba así 2 ou 3 semanas, e o traballo non salía, e un día decidime, fui matricular a bicicleta, e o primeiro que salín a afilar xa fixen 30 bolívares. E costaba unha pensión 7, xa ganei, e eu levo aquí 3 semanas ou 4, entón empecé así, e levaba ali uns 15 días afilando así, e unha noite chamaronme por teléfono á pensión, e era un primo alá de Montedarramo, e dixeme, eu tamén ando de afilador e ando por o interior, se queres vir comigo, levo-te que no interior ganase moito máis. E fun. Collimos a bicicleta e íbamos nuns autobuses de 20 personas ou así, puñamos a bicicleta no alto e así anduve 2 ou 3 meses por ele, enseñoume e despois xa había unha serie de Castro Caldelas que iban con motos. E entón ao velos eles ca moto, eu que ganei o primeiro que fixen cando cheguei a Caracas foi comprar unha moto, que foi esta compreina. E foi cando a montei, entón empecé xa por, íbamos hasta Colombia, íbamos hasta Ciudad Bolívar, íbamos hasta Maracaibo a 1300 kilómetros, botábamos 15 días, 3 semanas, 20 días, 2 meses, 1 mes, 3 meses, e íbamos e viñamos. E así estuve ali durante os 4 anos, hasta que tuve un accidente e tuve que me vir. Pois sí que molaba esa bici. Pois o chifro, como pilla Loli para comedor. Veña, apurade que non chegamos á festa. Como Loli, sí. Ides á festa tamén? Sí. En el fin de semana quiero bailar.
tiñamos que levar unhas zapatillas pro camiño. E logo despois cambiábamos os zapatos e bailábamos moito. Divertíamonos, eu que sei o que nos divertíamos. E logo despois, claro, tiñamos que botar o primeiro baile, ou con veciño, ou logo con os irmãos, se os tiñamos, porque, claro, dicíannoslo na casa, porque digo, a mellor non teñen que nas bote a bailar. Entonces, pois, bailábamos, e xa nos viñan a sacar. Pronto, enseguida nos sacaban os chicos e dicían, se permite. Tiñan que pedir permiso para que yo deixase. Entonces, pois bailábamos aquel baile e se nos interesaba, pois seguíamos bailando o siguiente. Pero, se non nos gustaba, marchábamos pronto os amigos ou pronto as chicas. As 9, por exemplo, dicían que xa había que estar na casa, porque senón xa non nos deixaban, non volvedes a outra festa. Entonces, claro, empezábamos ao mellor, empezaban ás 4 a orquesta a tocar, pero ás 9 xa nos tiñamos que vir. Que ben o pasamos antes na festa. Pois é verdade, pero para a festa son os Centroido. O meu pai gustaballe moito o carnaval, moito, entonces nós seguimos ca mesma idea do carnaval, os meus netos siguen ca mesma idea. E quen enseña o baile? Xa eles o van... Xa eles o van, o ver os outros bailar, xa eles van collendo, bueno, unhas bailan mellor que outros, pero normalmente xa eles van collendo o ritmo. E os traxes, quen se encarga dos traxes? Os traxes cada un ten o seu. Ten o seu, cada un fai o seu na casa. Fai o seu na casa, sí. Bueno, xa que aquí hai unha festa a rachar. Miñache contar que é ruína, digo cho eu, pobriño, está ben. Que bonito é que os nosos netos e as nosas netas se axuden en todo. Acordádesvos cando nós íbamos ás festas todos xuntos, ás mallas, ás sementeiras, no Castañal, íbamos a todos os sitios, sempre contentos. Polas noites, despois do traballo de todo un día, axuntábámonos nas cociñas e ali cantábamos, ríamos e pasábámoslo tan ben. Éramos felices, todo era unha alegría. Castaña rapada que estar no camiño, deixote o amo e vente comigo. E vente comigo, castaña rapada que estar no camiño. Castaña, castaña, castaña picón, que lle dicher forza ao meu corazón. O meu corazón, castaña, castaña, castaña picón. Que bonitas estas historias das nosas raiolas de luz. Que farían os nosos maiores cando tiñen a nosa idade? Unha ollada ao pasado, vaguas e sorrisos mezclándose ao ver os nosos meniños medrar, rir, correr, recordando as nosas vidas. Botamos de menos traballos en conxunto, as feiras, as festas, as noites nos fiadeiros. E queremos transmitirlle aos nosos nenos e nenas a sabiduría é unha fortaleza que aprendemos da vida. Unha vida, un soño, unha realidade.